Biblioteca do Cempio Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde realizamos o programa número 6 da Radio na Biblio. No equipo de realización estamos Antía, Aarón, Brian, Tabata, Carmen e quen lles fala, Julia. Hoxe o noso programa vai tratar de explicar as nosas experiencias de laboratorio. Todo comezou cando comezamos a estudar os 5 reinos dos seres vivos: animais, plantas, mofos, bacterias e protistas. Despois dun estudo profundo dos diferentes reinos, a nosa titora, a mestra Rita, propúxonos facer un laboratorio para realizar os diferentes experimentos cos seres vivos. Así, comezamos coa procura dos diferentes obxetos necesarios para a actividade: microscopios, portacurobxetos, pinzas, chisqueiros, botas, tamén o agar-agar, o azul de metileno, auga fervida, moscas, pele, sangue, yogur, pelo, auga da charca e de acuario. Con todos os materiais citados anteriormente, comezamos a preparar os experimentos e así fixemos 5 grupos. Cada un deles tiña que traballar un reino preparando e ensinando aos diferentes cursos de primaria os seus experimentos. No reino das bacterias preparamos cultivos onde vimos as bacterias da auga, da saliva e do yogur. A través do microscopio podíanse ver uns puntiños azuis e algunhas células. No reino dos animais preparamos experimentos visualizando unha mosca, as células do sangue, un pelo e pel humana. A través do microscopio puidemos ver as diferentes células. Sorprendemos da mosca a cantidade de pelo que tiña e que a simple vista non se lle pode ver. Foi moi sorprendente. No reino das plantas preparamos experimentos para visualizar un pétalo de flor, unha capa das cebolas, mofo do acuario e algas da charca. Sorprendeu moito ver a capa da cebola porque podíamos observar unha cor azul ao impregnala con azul de metileno. No reino dos fungos, preparamos experimentos para ver a través do microscopio alimentos con mofos, como por exemplo unha fresa, mandarina, kéfir, pemento e o queixo. No reino dos protistas observamos a auga da charca, do acuario, algas e augas da billa. A través do microscopio podíase ver os protozoos, que son uns seres vivos unicelulares, que se desprazan mediante cilios. Observamos os diferentes tipos de protozoos: ameba, paramecios, tripanosomas e vorticela. Sorprendeunos moitísimo todo o que se pode atopar nunha pequena gota de auga. Realizamos 5 sesións de experiencias no laboratorio e en cada sesión participou un curso de primaria. Para o alumnado de sexto curso foi unha experiencia moi boa, porque aprendemos a traballar como científicos e científicas e, ademais, amosamos o noso traballo aos nosos compañeiros e compañeiras máis pequenos. Aquí rematamos o programa número 6 de Radio na Biblio, no que quixemos dar a coñecer as nosas experiencias como científicas e científicos. Un sábado e de que a próxima.